Saludos, bienvenidos. Los entroidos de Manzaneda, Viana do Bolo y Vilariño de Conso son ya fiestas de interés turístico nacional. Renfe amenaza con demandar a la Xunta por los cortes de tren. La operadora ferroviaria anuncia reclamaciones millonarias por no prevenir la evolución de los incendios. Y los comuneros no firmarán la cesión de San Cibrao sin pago. Reclaman a la Xunta que la expropiación amistosa incluya el compromiso de pago antes de 2026. Comienza aquí nuestro informativo. O Boletín Oficial do Estado publica hoxe a resolución pola que se concede o título de Festa de Interese Turístico Nacional aos entroidos de Manzaneda, Vilariño de Conso e Viana do Bolo. Os concellos de Manzaneda, Viana do Bolo e Vilariño de Conso agrupáronse e presentaron unha solicitude conxunta para que a festa dos entroidos do Oriente Ourensán recibira a declaración de Festa de Interese Turístico Nacional que outorga a Secretaría de Estado de Turismo. Esta petición foi seleccionada en recoñecemento ao seu carácter ancestral e valores culturais e porque son unha celebración de gran atractivo turístico. A distinción concedida polo Goberno de España ven a recoñecer agora a singularidade das tradicións e da cultura e pon en valor a identidade destes povos. A festa está composta polos entroidos tradicionais que se celebran nestas tres localidades limítrofes entre sí e os veciños de cada municipio, agrupados en folións, únense á celebración dos outros municipios. A modo de embaixadas entre aldeas, concertábanse e séguense concertando visitas e intercambios con folións doutros povos. Un dos trazos característicos máis importante e coñecido destas festas son as máscaras e personaxes identificativos que cada un destes entroidos teñen. En Manzaneda, tradicional máscara e a figura do boteiro en Vilariño de Conso e Viana do Bolo. É difícil precisar tanto os comezos como os motivos polos que xorde o entroido na comarca que agrupa a estes tres municipios. Trátase dunha festividade pagá de carácter ancestral asociada ao cambio de estación, con referencias romanas, castrexas ou gregas. É unha celebración de gran atractivo turístico que conta con distintas iniciativas para garantir a súa promoción, difusión e permanencia no tempo. Por exemplo, o Festival Internacional Mascarada Ibérica Vivo Mask, que se celebra en Viana do Bolo e Vilariño de Conso, un evento cultural no que se congregan as máis espectaculares máscaras de entroido tanto de Galicia como doutros lugares de España e doutros países como Portugal. Renfe amenaza con demandar a la Xunta por los cortes de tren. La operadora ferroviaria anuncia reclamaciones millonarias por no prevenir la evolución de los incendios. El corte del servicio ferroviario entre Galicia y Madrid durante 9 días el pasado mes de agosto ante la amenaza de los incendios forestales en el entorno de las vías va camino de acabar en los tribunales con un litigio entre Renfe y los gobiernos de Galicia y Castilla y León. Así lo ha anunciado el ministro de Transportes, Óscar Puente, en su comparecencia en la sesión plenaria del Congreso. Puente acusa directamente a la Xunta y al Gobierno de Castilla y León, ambas gobernadas por el Partido Popular, de no prevenir con antelación la evolución de los incendios. La intención de Renfe es que los gobiernos autonómicos se hagan cargo de las pérdidas ocasionadas por el obligado corte ferroviario, cifradas en 3 millones de euros. Esta reclamación millonaria no sería por daños, ya que la línea de alta velocidad apenas sufrió desperfectos durante los incendios, pero Renfe alega que no pudo operar por la petición de las fuerzas de seguridad de cortar la energía de las catenarias para que los medios aéreos pudiesen sofocar con agua los incendios en el entorno de las vías. Al respecto de la criticada falta de previsión de Renfe para establecer un servicio de transporte alternativo en autobús, Puente se excusó en la imposibilidad de transportar a todos los viajeros de esa línea en autobuses. Primero, votar y, ponte, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155
Accidente múltiple esta tarde en la Nacional 525, en las inmediaciones del polígono de Barreiros. 4 vehículos, uno de ellos un autobús urbano del concello de Ourense, se veían implicados en una colisión que ha dejado al menos un herido grave que tuvo que ser evacuado debido al impacto. Según el 112 de Galicia, el autobús iba únicamente circulando con el conductor. Hasta el lugar de los hechos se trasladaron urgencias sanitarias, bomberos del polígono de San Cibrao das Viñas, el GES de Pereiro de Aguiar y la Guardia Civil de Tráfico. Les ofrecemos hoy una nueva entrega de la serie El fuego cruza Ourense, esta vez centrada en el incendio en Seixalbo. El 12 de agosto, mientras el fuego se ceba con Manzaneda o Imbra, a Serra de San Mamede, a Mezquita, la ciudad de Ourense se ve cercada por varios focos simultáneos. La Xunta había activado los protocolos de protección nivel 2 de los núcleos de población como medida preventiva. A mediodía, una densa nube de humo sobre la zona de Seixalbo ya podía verse desde diferentes puntos de la ciudad y se activan todas las alertas. En cuestión de minutos, llueve ceniza en las terrazas y las aceras. Oficialmente, el incendio se da por extinguido 4 días después, tras haber calcinado 107 hectáreas. Esta noche, en Telemiño, un reportaje especial sobre ese incendio que pueden ver publicado en La Región, en su versión web. Constituída a mesa de traballo sobre os lumes forestais, dando cumprimento así ao acordo aprobado por unanimidade no último pleno da Deputación de Ourense. Os voceiros dos 4 grupos políticos provinciais, Partido Popular, PSOE, BNG e Democracia Ourensana, constituíron a mesa de traballo sobre os lumes e fixaron unha folla de ruta para vindeiros encontros. Esta planificación, segundo acordaron, consistirá en crear 3 mesas de traballo específicas. Unha de prevención, constituída por alcaldes, gandeiros, axentes forestais, sindicatos agrarios e comunidades de montes. Unha segunda mesa de extinción, onde participen a Garda Civil, os GES, os bombeiros do Consorcio, emerxencias da Xunta, a BRIF, a Policía Autonómica e o CIF de Servizos Forestais. E, por último, unha de conclusións, onde se poidan definir cuestións como puntos de carga e outros asuntos para darlle traslado ás administracións competentes na materia. Agora, cada grupo vai realizar as súas propostas de posibles integrantes destas mesas específicas para, a continuación, fixar as datas de celebración. O labor realizado pola Deputación de Ourense durante a extinción de incendios comezaba formando parte do CECOP. Ademais, desde o Consorcio Provincial de Incendios e Salvamento chegaron a mobilizarse ata 65 efectivos, con bombeiros que mesmo renunciaron ás súas vacacións. Tamén se organizou o aloxamento e manutención de brigadas procedentes de Málaga, Cádiz, A Coruña, Lugo e Madrid, mentres que o Parque de Bombeiros de San Cibrao reforzou operativos día a día. O Parque de Maquinaria da Deputación tamén puxo persoal e máquinas a disposición das necesidades que había e en coordinación co CECOP para abrir pistas e limpar accesos, facilitando a entrada dos equipos de extinción. Así mesmo, desde a Deputación tamén se colaborou na prestación doutros servizos, como foi habilitar fontes portátiles a través de Aqua Ourense na comarca de Valdeorras para garantir o acceso á auga tras os cortes provocados polos lumes, así como o traslado de comida e animais nas zonas afectadas polos incendios. A Xunta anima as empresas de Ourense a optar anexos á maior convocatoria de axudas para proxectos colaborativos de I+D+I. Esta liña está dotada con 28 millóns de euros para impulsar iniciativas entre empresas e centros de coñecemento en ámbitos estratégicos.
A Xunta de Galicia continúa coa súa rolda informativa sobre o novo programa Nexos dotado con 28 millóns de euros, o que supón a maior contía destinada polo goberno galego a unhas axudas para impulsar a I+D+I colaborativa entre empresas e co apoio de centros de coñecemento en ámbitos estratégicos para a comunidade. Desta volta foi a quenda das empresas da provincia de Ourense. O que nos ocupa hoxe é a convocatoria Nexos, esta convocatoria que sae con 28 millóns de euros, que é unha dotación moi importante, que vai a financiar aproximadamente uns 50 proxectos, dependerá un poquinho do orzamento que cada un vai a determinar, ao redor de 200 beneficiarios máis ou menos, e con un impacto de movilización total en capital público-privado do redor de 50 millóns. La innovación ha dejado de ser una opción más y un gasto para las empresas, y hoy en día constituye ya algo ineludible para no quedarse en el camino. Los presentes lo sabéis de primera mano porque la habéis incorporado ya en vuestras empresas y estáis interesados en seguir esta senda con proyectos como el que hoy nos ha reunido aquí en la CEO, ¿no? Yo creo que al final, lo comentaba antes, no tenemos un problema de lenguaje. A veces centramos la innovación en el I+D+Y y en muchas Is, pero al final estamos constantemente innovando, ¿no? Tenemos que saber que innovamos, y la siguiente pata, pues que tenemos ayudas, porque a veces pensamos, bueno, si vamos a hacer esto, tendremos una ayuda. Bueno, pues como siempre tenéis ahí la CEO a vuestra disposición y nuestro gabinete técnico para que también sirváis un poco de puente con las ayudas de la Administración. Durante a cita explicouse a medio centenar de participantes dun xeito práctico as características de Nexos, ademais de atender as dúbidas dos asistentes. O máis relevante de Nexos é esa colaboración entre as empresas, non? Que vos pode permitir desenvolver aqueles proxectos nos que estades interesados e para os que xa tedes esas necesidades detectadas. Coa colaboración, sempre que queirades, das centros tecnolóxicos, dos centros de coñecemento, das universidades, de todo aquel que vos poida aportar un valor para o desenvolvemento do proxecto, porque tamén é verdad que as PEMES tedes a capacidade que tedes, algúns tedes xente adicada á innovación, outros non podedes ter, ou depende un pouco se sodes de base unha empresa de base científico-técnica ou de coñecemento, pois ao mellor xa tedes unha cultura máis extendida, a maior capacidade de desenvolver proxectos de I+D+I, pero bueno, sempre é interesante que esta convocatoria vos permita colaborar entre vós, entre as PEMES, e colaborar cos centros de coñecemento ou cos centros de soporte que vos poidan dar ese asesoramento especializado naquilo que precisedes. E a Universidade de Vigo abriu o prazo de presentación de solicitudes para as bolsas Ourense Rural Grao, que estarán aberto ata o vindeiro 17 de setembro. A Universidade de Vigo ven de abrir o prazo de presentación de solicitudes para as bolsas Ourense Rural Grao ata o 17 de setembro. O obxectivo é atender o custo económico que supón a realización de estudos universitarios oficiais de grao para o alumnado empadroado en concellos rurais de Galicia, distantes dos campus universitarios e con dificultade de conexión a través de medios de transporte habituais. Esta convocatoria está en liña co Plan Estratégico da Universidade e coa Axenda 2030. As axudas bolsas Ourense Rural Grao terán o obxectivo de cubrir os gastos derivados do desprazamento do alumnado beneficiario desde o termo municipal da súa vivenda habitual ata o concello de Ourense. Entre os requisitos da convocatoria é preciso que o alumnado que participe estea inscrito no padrón dos concellos de Galicia de 5.000 habitantes ou menos, agás o concello de Ourense, con 12 meses de antelación á finalización do prazo de presentación de solicitudes. Académicamente é preciso estar matriculado en titulacións de grao en centros propios do campus ou da Escola de Enfermería de Ourense no curso 2025-26, cun mínimo de 60 créditos ou a totalidade dos que lle permita a normativa da universidade, agás no alumnado con discapacidade de grao igual ou superior ao 65%, que poderá reducir a carga lectiva ata un 50%. O límite para realizar a matrícula será o 12 de setembro. Ademais, hai unha serie de requisitos económicos en canto a renda familiar e patrimonio. Esta bolsa é complementaria á axuda ao estudo da UVigo e coa do Ministerio de Educación, Formación Profesional e Deportes.
Esta mañá tiña lugar en Espourense a presentación oficial de Expo Familia 25. Esta mañá tivo lugar en Espourense a presentación oficial de Expo Familia 25, a Feira da Saúde e o Benestar na Familia que se vai celebrar os días 13 e 14 de setembro no recinto feiral. O obxectivo desta feira é que se converta nun punto de encontro anual destinado a todos os públicos, a todo tipo de familias e profesionais do sector a quen lles apetezca pasar unha fin de semana rodeados de profesionais da saúde, da educación e ademais de compartir en familia un espazo lúdico e comercial. A feira desenvolverase durante a fin de semana cun programa de máis de 50 actividades dirixidas por outros tantos profesionais, pensadas para todas as idades, charlas e obradoiros sobre saúde e crianza, zona multideporte, espazo musical, obradoiros en familia, zona comercial e de expositores, ademais de áreas dedicadas a asociacións e entidades sociais. Los comuneros no firmarán la cesión de San Cibrao sin pago. Reclaman a la Xunta que la expropiación amistosa incluya el compromiso de pago antes de 2026. El próximo 20 de septiembre estaba prevista la firma del convenio entre la Xunta de Galicia y los comuneros de Cristimil y Atorre, en San Amaro, para cerrar así el acuerdo de expropiación amistosa de los terrenos en los que está ubicado el Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa, pero el presidente de los comuneros, José Modesto Rodríguez, ha anunciado que no acudirá a la firma con el conselleiro de Cultura en el castro de San Cibrao de Las, después de que la Xunta le comunicase que el pago de la indemnización se realizaría dentro de 2 años o cuando puedan. Rodríguez ha calificado esta propuesta como una barbaridad y expresa su enfado porque asegura que ellos siempre se han brindado a colaborar para llegar a un acuerdo. El acuerdo alcanzado el pasado mes de mayo tras 14 años de litigio contemplaba la cesión de 14 hectáreas de terreno comunal a cambio de una compensación económica a los comuneros, de forma que tanto la ciudad como el espacio en el que se construyó el centro de interpretación y otros terrenos del entorno pasarían a ser de titularidad autonómica. La firma del convenio está ahora pendiente de la decisión definitiva que tomen los comuneros, ya que su presidente asegura que no va a firmar hasta que se pague tal y como se acordó o se especifique en el documento una fecha concreta de pago, que tiene que ser a más tardar en enero de 2026. Desde la Consellería de Cultura aseguran que se trata de un malentendido. Explican que el documento que se remitió a los comuneros es un borrador. Muros, equilibrios, punterías, auga e barro son algúns dos elementos da Ouros Reis que se celebra este domingo en Toén. O Centro Integral de Loita contra o Lume de Toén acollerá este domingo, día 14, a partir das 9:30 da mañá, a Ouros Reis. Vai a contar con sobre 400 participantes, máis de 8 kilómetros, por estas instalacións facer unha actividade de deporte moi interesante que tamén pon en valor estas instalacións, que é un referente dentro do que é a loita contra o lume, e ao mesmo tempo combina coa actividade deportiva que tamén ten un tirón e ao mesmo tempo animar a xente a vir a disfrutar desta actividade que pon a Galicia no mapa dunhas probas deportivas que contribúen tamén a potenciar o tirón turístico da nosa provincia. A Ouros Reis é unha carreira de obstáculos deseñada para todos os públicos, idades e condicións físicas. A proba está dividida en 3 categorías. Élite para os corredores e corredoras máis preparados, sendo puntuable para o Campeonato de España. Starter para corredores e corredoras menos experimentados, pero que aspiran a ser élite, e a categoría popular dirixida a todos os públicos. Os participantes que veñen chegados de toda España, de toda Galicia, pero ademais de toda España, veñen un 30% eles son de Portugal, entonces, bueno, eu creo que é unha atracción moi bon para Toén e para Ourense en sí, de que veñan a disfrutar e que teñan un impacto turístico sobre Toén tamén. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más Noticias Ourense.